Fecha portado sair. O cá non fai nada. O carteiro anterior era máis rápido e nunca timbraba. Algures é un espazo rural e urbano. Un fragmento dentro dun continente inexplorado. Algures uniuse a min neste matrimonio de conveniencia, con data de caducidade. Aprenderei a amalo e a odialo, na saúde e na enfermidade, ata que expire o meu contrato. Ata que expire o teu contrato. Débome a Algures. É o barrio que me asignaron para repartir o correo. E, se cadra, é o voso barrio.